Non é o mesmo decorar que descorar. Xa che contei que decolorar é incorrecto en galego. Cando algo perde a súa cor, está descolorado ou descorado. Do verbo descorar, que non ten nada que ver con decorar. Que é o que facemos cando poñemos bonita unha casa. Pero ollo que decorar tamén significa aprender de memoria. Dígocho eu.